dispostas a usar en un machín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar. É predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así de van para inventar, non paran nunca de discorrer por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Mendel e os chícharos. Esta debe ser a planta número 28.000, pero penso que o obxectivo está a caer. Os pais, amarelos lisos, verdes engurrados, e os fillos... Si, non hai erro posible, os verdes engurrados son recesivos e os amarelos lisos son dominantes. 20 anos de observación para chegar ata aquí. Rapaces, hoxe teño moita gana de vos falar dun home que tiña paixón polos chícharos. Eu tamén, eu tamén. Ai, sí, estupendo. Pois el foi o creador da xenética. Vou vos dicir unha adiviña. Escoitádeme ben. A ver, son case 6.000 millóns. Todos son parecidos e, sen embargo, todos diferentes. Os grans de area. Os chícharos, son os chícharos. As follas das árbores. Son as persoas. Sí, as persoas. 6.000 millóns son moitas. 1, 2, 3, 4... Sabedes canto tempo nos levaría contar ata 6.000 millóns? Pois levaríanos moito tempo. 200 E anos. por que son todas parecidas e todas diferentes? Son todas parecidas porque todas son persoas e diferentes porque non hai dúas exactamente iguais. Hai homes e mulleres, rapaces e rapazas, altas e baixas, louras, rubias, negras, brancas, amarelas. E con músculos. E sabichóns tamén. Díganos, mestre, como é posible que sexamos todos diferentes? E por que hai tantos animais diferentes? E plantas? Ese é un dos grandes segredos da natureza. Estamos empezando a entendelo. Acordádesvos de Darwin? Sí, claro, a evolución. Tiña unha barba longa, como a... Sí, como a min. Demostrou que descendemos dunha especie de mono. É que evolucionamos moito, non evolucionamos. Sí, home, claro. Darwin demostrou que todos os seres vivos cambian. Pero como cambian? Adaptándose. Acordádevos de que Darwin observou que os pimpíns que comían follas tiñan peteiro fino para cortalas e os que comían noces peteiro ancho para escachalas. As crías dos pimpíns son diferentes desde que nacen, pero por qué? Por culpa dos ovos. Exactamente. Polos ovos, os pimpíns pais transmítenlle os xenes ás súas crías. É ben complicado todo isto. Que son os xenes? Eu non teño xenes. Eu tamén estou sen xenes. Pois claro que os tedes, os paxaros, os animais, todos os seres vivos temos. E que ano descubriu? Un home tranquilo con moito enxeño, ao que lle interesaban precisamente os chícharos. E todo iso pasou en Moravia, no corazón de Europa, hai bastante tempo xa. Non ves, Gregor? Podemos enxertar esta pola tan boa nunha maceira. E como facemos? Mira. Oiches, papá?
Como é posible que a mesma árbore dea froita tan diferente? Iso é un dos misterios da natureza. Vesme axudar, fillo. Ei, vos! Sí, señor propietario. Tivedes 3 días de traballo por semana. Veña, seguídeme. Sí, señor, acabamos aquí e... Diso nada, facedesme falta agora mesmo. Hai que ver que carneiro tan bo tedes aquí. Sí, señor, é o mellor do rabaño. Ímolo ver. Oe, Mendel, dame este carneiro e perdóo 6 meses de traballo. Señor, ese carneiro é o resultado de varios anos de selección. Non me podo desfacer del. Eu quero. Ai. Oiches, papá, como se fai para ter un carneiro tan bo? Hai que seleccionar os mellores pais. Esa ovella ten moi boa lá, ese carneiro dalí as patas moi dereitas. Transmítenlles esas calidades ás crías e desa maneira, pouco a pouco. Pero como? Pois iso, rapaz, sí que non xo sei, mira ti. O pole é quen fecunda a flor. Pousas aquí e dará unha semente. Pero como fan o pistilo e o pole para daren unha semente que fará unha flor e non outra cousa? Ai, iso, meu neno, non o sabemos. O rapaz é listo, debía seguir estudando, pero temos tan poucos cartos. Outra. Mira para os calcetíns de Mendel. Están furados. Non ten cartos para comprar outros. Un campesiño que fai aquí? Un ignorante. Vostedes. Quen? Nós? Sí, vostedes. Os seus calcetíns sen buratos non nos fan intelixentes. Díganme o que fai falta para que unha planta con flores produza unha semente. Haina que sacudir. No outono, no outono. No outono, haina que sacudir no outono. Son uns ignorantes, senten, bah. E vostede, Mendel, que nos di? É necesario que o pole penetre no pistilo, señor. E de onde ven o pole? Da mesma planta ou doutra, se ven dunha diferente, a semente dará unha planta híbrida. Moi ben, Mendel. E vostedes, por moitas medias de seda que teñan, Mendel pódelles dar leccións. Terminamos por hoxe. Sei que nos pode dar leccións. Igual somos nós os que llimos dar unha. Biches, ten medo. Ei, mira para aquí. Non ves? Non se atreve nin a mirarnos. Agora eu, toca máis rebolarlle pedras. Erache mellor volveres para a E granxa. coidares dos gansos. E máis dos porcos. Ti biches a roupa. A chaqueta quedalle pequena. Está chea de remendos. Teño un burato no calcetín. A chaqueta é pequena e remendada. Vos tedes unha roupa moi bonita, pero... Aínda así, eu podo vos dar unha lección pequena. Gustache a miña chaqueta. A miña é nova do trinque e de la escocesa. Pois agora ides ter unha roupa como a miña. Teño a chaqueta esgazada. E eu os calcetíns furados. E a camisa. Mírame para a camisa. É como sigades e vos de dar unha lección das grandes. Quería ese anaco de pan e 3 cenorias. Non, 2 cenorias. Veña ao meu despacho, rapaz. Tome, coma isto e escoite. Adiante, veña, coma. Sei que non ten cartos. E como siga así, aínda vai acabar enfermando. Sen embargo, merece continuar cos estudos, así que escoite. Vai da miña parte ao convento dos Agostiños de Berno. E aquí está o refectorio, que é onde comemos. E este, aquí van a alimentar de maneira saudable. O irmán Matías, o noso botánico, encárgase do xardín.
Pero veña, voulle ensinar unha cousa. Estou seguro de que lle vai interesar. Sei que lle gusta a botánica, filliño. Sí, padre, son campesiño, fillo de campesiño, e estudo ciencias naturais. Estupendo, por fin vou ter alguén con quen falar das miñas plantas. Teño moitas variedades de feixóns e de chícharos. Os chícharos son moi interesantes. E este daqui é o sitio que temos para rezar todos xuntos. Oh, Na natureza, cando as plantas ou os animais se reproducen, danlles vida a descendentes que se lles parecen. Pero iso non é certo sempre. E iso por qué, padre? Vámolo imaginar. Supoñamos que estes chícharos se reproducen. Fixemos uns bebés ben bonitos, cariño. Tíranche moito a ti, cariño. Fixemos uns bebés ben bonitos. Mira como che tiran a ti estes tres. Sí, pero ese daí non me tira nada a min. Este é cuspidiño a miña nai, verdade? Sí, é certo. E cos seres humanos sucede o mesmo. Por que se parecen os fillos ao pai, á nai ou ás veces aos dous, a ver? É un misterio. Por que os chícharos son todos amarelos e despois de repente os verdes volven a aparecer? E decateime de máis cousas que non teñen explicación. Paréceme que habería que facer un experimento que seguramente vai durar tempo, moito tempo. É a hora de xantar. Chámannos ao refectorio. bendice, Señor, os alimentos que imos tomar. Amén. Un bo chucrut. Moi boa idea. Patacas, cenorias... Esta verdura tan sabedora do padre Matías. Que rico está todo. Exquisito. Ai, a xente nova, que maravilla. E que nos vas plantar aí? Chícharos, padre. aí é máis Chícharos. aí. E aquí chícharos tamén. Eses van ser moitos chícharos, filliño. Fanme falta milleiros para o meu experimento. Mire, padre. Aquí non hai máis cachícharos con vaíñas verdes e aí amarelas. Aquí con flores brancas, aí flores violetas. Aquí plantas baixas, aí altas. Canta enerxía, fillo. Hai milleiros. A que vas facer con eles? Cruzalos. Hibridalos, padre. E velo que sae dai durante varias xeracións. Chícharos, sopa de chícharos. E chícharos cocidos ao vapor. É un cachiño pequeno de carne de porco. Deámoslle grazas ao Señor polo noso pan de cada día e polos chícharos tan bons do irmán Gregor. Non, o noso pan non, aquí son os nosos chícharos. E agora que, filliño? Vou no seguir cruzando. Vou levar o pole das flores rosas coas vaíñas verdes para as flores brancas coas vaíñas amarelas, as altas para as baixas... Ai, non tan rápido vai a traballo. Xa o entendín. Os meus ollos xa non che están para esas cousas. Os meus tampouco, padre. Mire, teño lentes. Collo o pole da flor rosa e boto no pistilo da flor branca. Vamos, padre, chámannos para cear. Non, filliño, déixame estar aquí. Quero velo solpor por última vez. Pero, padre, aí vai coller frío. Non te preocupes, xa vivín moito tempo. Que non che esqueza que hei de estar sempre ao teu lado. Sei que estás facendo un traballo importante. E agora... Sí, padre. Dame a túa bendición. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. E agora vaite. Amén. Ten que perdoar, chícharo.
É que me caeron estes padres, quero dicir padre, estes chícharos, xa me entende. Irmán Gregor, que legumes temos para a cea de hoxe? Escoita, irmán Gregor, xa estamos fartos de chícharos, queremos patacas. Pois plantádeas. Estou moi ocupado. Moi ben, pois para empezar, imos arrancar eses chícharos. Non, non, non. Queremos plantar patacas. Aquí non, irmán. Ben ves que hai chícharos plantados. Dos chícharos estamos fartos, máis que fartos, ata as orellas. Ímonos arrancar. Non, non. Estáse realizando un grande experimento que vai revolucionar a ciencia. O que me revoluciona a min é o estómago. Se queres plantar, tes sitio para as túas patacas alá, nesa leira. Moito sitio. Pero o xardín do claustro é este. Está ocupado, pero se queres axudoche a pasar pro outro lado da parede. A ti tamén che hai que botar unha man para pasares pro outro lado? Non. Ben. A ver, cava, apura, veña. Imos plantar as patacas aquí. Oi, oi, oh! Iso era o meu pé. Xa o descubrín, agora sí que estou seguro. Que foi o que descubriches, irmán? Os caracteres das plantas transmítense por partículas separadas, dúas para a cor, dúas para a forma e dúas para o tamaño. Algúnas partículas dominan, mira. Está claro, a amarela domina, é unha característica dominante. Non o entendo moi ben, que quere Eu dicir tampouco. Non entendo nadiña. Acordádevos de Darwin, rapaces, na orixe das especies, dixo... As leis da transmisión da herdanza aínda son moi descoñecidas. E uns poucos anos máis tarde, Mendel descobre esas leis da herdanza. Resulta que acaba de descubrir o xene, a base mesma da xenética moderna. Vou volo explicar. Cada chícharo ten dous xenes para determinar a súa cor, un amarelo e un verde. Pero o amarelo é dominante. Se se encontra cun xene verde, o amarelo poderá con ele e o chícharo vai ser amarelo. E na xeración seguinte, mirade para aquí o que pasa. Esta vez tamén volve ser a cor amarela a dominante, aquí e aquí. Pero aquí encontramos dous xenes verdes. E a cor verde que desaparecera na segunda xeración reaparece na terceira. Polo tanto, grazas á reproducción que mestura os xenes dos ascendentes, obtense a maravillosa variedade de vida que coñecemos. Por esa razón, os fillos teñen as características mesturadas dos pais ou dos avós. Sí, 20 anos de traballo, pero agora xa podo presentar o resultado do meu traballo na Sociedade Científica de Brno. A transmisión dos caracteres hereditarios realízase da maneira seguinte. Os corpúsculos xuntanse segundo uns datos que podo definir matematicamente como un elemento. E este é, señores, o resultado do meu traballo. Non entenderon nada. Vou ter que pensar outra cousa. É certo, ninguén entendera a importancia do seu traballo. Mendel era un adiantado para a súa época. Teño unha idea. Se podemos seleccionar e modificar as plantas, tamén se debe de poder facer cos animais. Con vacas? Non levaría moito tempo. Vou no intentar coas abellas que se multiplican rapidamente. E iso para que é? É para escorrentar as abellas. Non lles gusta o fume. Podo probar? A min tampouco me gusta o fume. Que facemos agora? Imos crear variedades novas de abellas que van producir moito mel. Para empezar, collo a raíña deste enxame e métoa nunha colmea nova cun pouco mel.
E desta colmea collo uns cantos machos que vou meter coa raíña. Evidentemente é un traballo que nos vai levar algúns anos. Evidentemente. Non ves? Estas daqui producen o dobre de mel que as outras. Paréceme que estou indo por bo camiño. Que é isto? Porco con mel. Sei que é cociña chinesa. Non haberá por aí uns poucos chícharos. Non, irmán. Xa non hai máis chícharos. E isto que é? Pan de mel, irmán. E isto, irmán, tamén é mel. É que perdestes algunha cousa? Buscamos un sitio. Para plantar. Uns poucos chícharos. Ai, pois aquí non vos hai moito sitio. Igual aí na leira de fora. Mira, aquí. Non vos lo aconsello. O xardín é dos monxes todos, non si? Eses quen son, imos. Adiante, vamos. Mendel vai levar unha conta detallada da enxamía das abellas e da enerxía necesaria para que voen. Fará 1000 experimentos de cultivos de árbores, da mellora das especies froiteiras, de meteoroloxía. Pero a súa grande obra serán os chícharos, os xenes. O corazón da bioloxía moderna. Pero haberá que esperar unhas décadas para que a eses traballos ocultos, cuestionados, se lles recoñeza a súa importancia. Mendel valeuse únicamente do azar para elaborar esta teoría que quere converter en lei. De calquera maneira, todo iso non se sostén. Señor de Bries. Señores, esas leis que describe Mendel tamén se aplican a toda unha serie de vexetais. E rexen tamén todo o mundo animal. E logo das persoas, por que non, É evidente que Mendel descubriu os xenes. Sí, desde logo. Pois nese caso todos pensamos o mesmo sobre os xenes. Os xenes son os que fan que o ser humano sexa o que é. Unha mosca, un elefante, un mozo, unha moza. Os descubrimentos de Mendel abríronlle o camiño a moitos outros. Señor Müller, pódeme coller esa mosca, por favor? Por suposto, señor Morgan. Os xenes están nestas barras pequenas, os cromosomas. Descubrino! Descubrino! Que foi o que descubriu, señor Avery? Os xenes forman parte dunha molécula longa. O ADN é a vida. Watson, Crick, que andades a facer? Isto, señor, é unha molécula de ADN. O que? Que é que? Que é o que ve, señora McClintock? Son xenes saltadores. Que é ese galimatías, señor Ochoa? É o código xenético que acabo de descifrar. Hoxe sabemos que o ADN contén os xenes que transmiten os caracteres e que encarga a produción do que necesita o organismo. E a ciencia permite modificar eses xenes nun laboratorio. Grazas á enxeñería xenética elabóranse medicamentos novos, cúranse enfermidades hereditarias. Por primeira vez o home intenta controlar a súa propia evolución. Quere dicir que o ser humano se pode transformar a sí mesmo? Si, hoxe sabe actuar sobre os seus xenes e, polo tanto, sobre a herdanza.
Iso dalle un poder extraordinario que debe utilizar con moita prudencia, con moita sensatez. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman. Les